Estravís, o gran Estravís, onde imos todos cando queremos ese diccionario de palabras que non ten o da Real Academia Galega. Eso é un orgullo, non? Lóxicamente, porque non é igual ter un diccionario de 50, 60 mil entradas que ter un diccionario de 151.360 neste momento. Madre miña, bueno, canto che levou isto? Que tempo levou, Estravís? Bueno, estou traballando todos os días. Nesta mesma semana, pois, metinlle máis de 10 entradas. De 10 palabras novas, sí? Sí, continuamente. E algunhas foi porque estaba traducindo unha obra do castellano ao galego. Sí. E ali viñan entradas que, vamos a ver, normalmente nos sustantivos aparece a forma masculina e nos adxetivos igual. Entón, xa se supón que se ten que coñecer a forma femenina. Pero nos diccionarios normalmente cando é así non aparece a forma do femenino. Entón, fui metendo formas femeninas máis outras palabras que non estaban. Moi ben, e cal apareceu? Un diccionario nunca se termina. Non. Cal apareceu por aí? Acordaste de algunhas das últimas? Magrebí. Magrebí. Bueno, por moi ben. Natural ou habitante do Magreb. Sí, señor. Bueno, pois que estás imparable. Eu acudo moitas veces a ti porque hai zonas, claro, hai vocablos moi típicos da nosa zona que ti sí que os recolliches. Non, eu recollo todos. Teño que saber que, primeiro, onde se utiliza, que persoas se utilizan, e despois comprobar se efectivamente o hai noutros idiomas. Se non o hai, xa sei que é galega, é meter. Podes consultar en internet o diccionario, entón xa sabes se xa o teño metido ou ainda teño que meter. Aquí temos un home universal, universal. Moitas gracias, Estravís. Aquí.